Esta parada está dedicada aos autores dun único libro e ubícase na Praza do Curro Vello. O obxectivo é coñecer outros autores que, como Díaz Castro, escribiron un único libro, e tamén un exercicio de comprensión de preguntas e respostas que porá a proba a nosa lóxica. Para esta actividade precisamos as balizas de educación física, os sobres cos detalles dos autores e os libros en cuestión que hai que reservar na biblioteca. Temos 6 libros e os seus autores en sobres diferentes, que repartiremos aos participantes. Se van ser máis de 12, faremos algún grupiño de 2. Se son menos de 12 participantes, temos que retirar do xogo algún libro e o seu autor. Agora, colocamos pola praza tantas balizas como libros participen no xogo. Deben estar visibles e non moi lonxe entre elas. Os libros non os precisamos ata o final, así que podemos deixalos sobre o banco da praza. Cando chegue o grupo, reunímoslo xunto ao banco e un dos guías fai a introdución que está no manual. Procuramos que estean ben preto de nós para que nos escoiten. Tras a presentación, o outro guía explica o xogo e a demostración da mecánica con Xosé María Díaz Castro e Nimbos. Unha vez entendido o xogo, repartimos os sobres, excepto os de demostración. Nestes sobres teñen información para que os autores fagan preguntas aos libros e averiguar se os escribiron eles. Recorda, se hai máis xente que sobres, algúns terán que compartilo e facer o xogo xuntos. Os que sexan libros ocuparán unha das balizas. Os que sexan autores terán 10 minutos para saltar de libro en libro ata que atopen o seu. A dificultade do xogo é que os libros só poden contestar sí, non ou non sei, así que os autores deben afinar moi ben as súas preguntas. Os guías e os anfitrións axudarémoslles a facer as preguntas adecuadas. Tamén axudaremos aos libros a respostar, xa que tenden a dicir que non se a pregunta non se corresponde de forma literal cos dados que teñen. O protagonista da obra é médico. Publicou unha novela en Italia. De que te Sí. A instrucción clave é que cando están seguros de que nunha baliza está o seu libro, deben quedarse canda el. Pode que varios autores coincidan no mesmo libro. Cando rematan, reunímolos no banco, poñéndose cada autor ao lado do libro que escolleu. Cada autor dirá que libro escolleu e por qué. Se son a parella correcta, recibirán o libro. Escollerán un como posible lectura e anotarano no pasaporte. Por último, facémonos unha foto de grupo, cada quen co seu libro. Despedímonos e recollemos os sobres e os libros para o seguinte grupo. Se foron os últimos, collemos todo, incluídas as balizas, e imos con eles á súa seguinte parada. Este xogo é un pouco complexo, así que axudade aos participantes a sacar conclusións da información dos seus sobres. Outro consello é que non poñades as balizas moi alonxadas entre sí. Se teñen que andar moito, de libro en libro, cánsanse e a dinámica faise lenta.